O que comezou como unha concentración tranquila rematou con momentos de tensión e berros contra a conselleira do Mar. Aproveitando unha visita de Rosa Quintana a Vilaxoán, o sector mobilizouse contra a nova norma que limita as zonas de extracción de mexilla. A saída da popular do Intecmar non foi doada. ¡Burra, me cago en tu puta madre! ¡Burra! Un grupo de manifestantes cercouna o berro de traidora. No arranque da marcha, os convocantes facían un chamamento aos mariñeiros a manter a calma. Nós o que pedimos foi que non houbera altercados, que o queremos facer de forma pacífica. É certo que hasta ahora así o conseguimos, non sei no futuro porque o nerviosismo na xente é moi grande. Os bateiros defenden que históricamente puideron extraer a mexilla en toda a costa galega. Lamentan que o novo decreto de Mar limite a súa extracción, segundo indican, en certos casos ata nun 70%. Nos vemos abocados a facernos ver, sentir, nós nunca nos negamos a manter conversacións coa Consellería e co sector percebeiro para chegar a un entendemento. O sector mantivo un encontro onte mesmo coa conselleira do Mar. Os bateiros creen que é un problema artificial xerado pola propia administración. Non estamos dispostos a negociar con un decreto en vigor que nos deixa fora das pedras e que nós entendemos, e claramente así o manifesta algún documento que obra no noso poder, que as cofradías non están defendendo un recurso, que están intentando apropiarse do noso recurso. Os bateiros creen que aínda hai marxe para negociar, unha postura que comparte a propia conselleira. Rosa Quintana defende que a confluencia entre a mexilla e o Percebe facía inviable o traballo dos dous colectivos, algo di que resolve esta nova norma. De todo o litoral de Galicia, donde os bateiros poden extraer a mexilla, se reservou un 17% de zonas prohibidas para a extracción da mexilla, prohibidas tanto para os percebeiros como para os bateiros, é dicir, nese 17% da zona, única e exclusivamente se pode explotar o recurso percebe. E di que no resto de zonas os bateiros poden extraer a mexilla tal como viñan facendo toda agora. Con todo, Quintana di que esta é unha solución provisional e que ten vontade de seguir falando co sector para revisar as zonas que agora están en veda.